Bueno, querido Bernardo, outro día falamos aquí no programa de que eran os gastos formiga. Hoxe queremos explicarlle a xente en que consisten os gastos fantasma. Que é isto? Pois os gastos fantasma son eses que non ves, que non usas, pero que están aí, comendo cartos do teu peto sen que apenas te deas conta. Pequenas cantidades que pasan desapercibidas, pero que ao final do ano pesan máis do que pensamos. Falamos, por exemplo, desa plataforma de series que contratamos só por un mes, que non demos de baixa e que seguimos pagando aínda que xa non nos lembramos nin do contrasinal. Ou do gimnasio, o que nos apuntamos en xaneiro coa máxima motivación, o que deixamos de ir en febreiro, pero seguimos pagando mesmo chegado decembro. Pero hai máis exemplos, aplicacións do teléfono móvil cunha cota mensual, o almacenamento na nube, que xa non usamos, revistas digitais que nin abrimos, ou seguros duplicados porque non revisamos as condicións. Mesmo esa plataforma musical de pago que mantemos, aínda que só escoitemos a radio cando imos no coche. O problema non é un gasto grande, senón moitos gastos pequenos, 5 euros aquí, 10 euros alá, e cando fas contas poden ser centos de euros o ano, pois sen ningún beneficio real. Consello práctico, collan o extracto bancario, o extracto do banco, revisen os cargos un por un e fáganse unha pregunta moi sinxela. Úsase ou cancélase? Se non che aporta nada, fora. E se o seguimos pagando, pois toca ir facer elíptica, por exemplo, e sacarlle proveito ao gimnasio para que non sexa un gasto fantasma, non, Rocío? Mira, remo, elíptica, o que vos digo é que o mes aquí xa está amortizado. Digo vos máis, o mes é máis o que ven. Que pasa, Lucas? Como vas? Mal, xa está a cousa aquí amortizada. Pero vamos a ver, Lucas, eu quería preguntar, vostedes moita xente que paga e logo non ven ao gimnasio? Bueno, temos un pouco de todo. Temos xente que ven todo ano e depois xente que apunta ao mes e ven 2 días ao mes. Como non se desapuntan? Non sei, yo creo que é un propósito que tenen e, bueno, é algo que teñen eles en mente en venir e, ao final, forza de voluntad a veces tamén. Pero tedes algo así para incentivalos a que veñan? Bueno, yo creo que ellos se marcan un propósito. Como a min. Claro, justo, tal cual. Pero bueno, a veces hay que cumplirlos y... Oye, pero estos clientes para vos, fabulosos, ¿no? Claro, para nosotros son los mejores clientes. Ven 2 días, pagan un mes y después, bueno, no usan el uso del gasto de máquinas. Home, claro que si, déxame vir por aquí, vamos a preguntarlle. Moi boas. Home, ti con ese brazo que gastas, digo eu que botas aquí a mañán. Que va, 1 hora al día chega, non máis, é suficiente. Bueno, a ver, eu vexote aí, vexote fuerte, Bueno, levo 11 series, entonces normal. Mira, pai, o brazo que ten. Mira, déxame deixalo aí que eu non me podo meter con esta xente, pero voulle preguntar aquí. Moi boas. Moi boas. A ver, tú ves moito polo gimnasio ou non ves moito polo gimnasio? Vamos a ver, vouche ser sincero. Eu voume sentar xa, Vouche ser sincero. A ver, moito non veño. Justar non me gustan as pesas. Normal, a mí tampouco. O sea, esto de levantar peso por levantar é tontería. O sea, eu veño aquí por necesidade, fago con un pouquiño como Cristiano Ronaldo, sabes? Que vai ao gimnasio porque non lle gusta. O sea, e xa me dirás, mira, veño desde a isla, desde a Illa de Arousa, precisamente hasta Vila García, solo precisamente para levantar pesas. Bueno, pois xa tes... No, xa teño coraje. A verdade é que hai que vir con ilusión cada ano. A verdade é que ahora faime moito daño pensar os polvoróns que tamén no fin de anos, sobre todo esos de viño tinto que tanto me gustan. E nada, chegar aquí e poñerse a andar a correr na cinta e ver que se che veñen a boca, a verdade é que é glorioso. É o bonito. Por vouche deixar aí que lle vayas dando, compañeiros, nada, eu empecé no remo e vou a decir unha cousa, terei que rematar no remo por aquelo de non pagar o mes e non vir por aquí, non sabes? Veña, sigo, sigo amortizando o mes. Vámola. Grande a nosa Rocío Padín.